A rexeneración dos terreos improdutivos é unha prioridade para a Confraría de Rianxo. Xa durante o verán investiu preto de 10.000 euros no arado e acondicionamento de varias zonas comprendidas nas súas autorizacións. Agora vende darlle continuidade a este proxecto cunha achega subvencionada de máis de 40.000 euros. Este ano fixemos unhas regeneracións tanto no verán como agora en diciembre. No verán foi o labrado máis a decentar unhas zonas que estaban improductivas. Foron cerca de 10.000 euros que se invertiron en esa zona e agora en Navidades tuvemos un investimento con axudas da Consellería para unha zona que son varias zonas que están incluídas para regenerar con grava. Son cerca de 40 e pico mil euros, 42.000 euros, me parece que foron, 41.000 euros, botamos unha semana botando grama nas zonas. Vamos a dicir as zonas, está claro, polo tema do furtivismo, pero é unha zona bastante importante e esperemos que recupere como xa vimos en outras zonas que botando este material se recuperou e esperemos que nesta zona tamén recupere. O obxectivo destes traballos é que os bancos dispoñan de marisco de talla comercial de cara ao próximo ano. A ver, nós esperemos que este ano non, porque este ano ainda moi pronto, pero bueno, de cara ao ano que ven, sí. Esperemos que xa estea en condicións para poder sacar marisco de talla comercial e poder extraer, porque é unha zona amplia e poder extraer bastante cantidad desa zona.